que na aula xa 22 pode chegar hasta 25. As excepcións non hai unha cuantificación. Yo tenía dos preguntas con respecto a los DOGAs que se publicaron esta mañana. En primer lugar, incremento do alumnado estranxeiro, sen dudas que menos alumnado estranxeiro ten no sistema, pero si é significativo o crecemento. Para outra conta. Vamos a falar das principais cifras para o próximo curso, para o curso 25-26. Pois ben, o día 8 entrarán nas nosas aulas, sin contar FP, insisto, sin contar FP, 302.843 alumnos, 302.843 alumnos, dende infantil ata bachaderato. Son datos que aínda non están consolidados, pero o margen de modificación vai ser moi cativo, moi cativo. Podemos estar nuns centos arriba ou abaixo, é dicir, 302.843 alumnos. Este dato en bruto ten varias lecturas. Primeira é que hai unha disminución respecto ao curso anterior bastante significativa, moi significativa. Temos 4.255 alumnos menos en estas etapas educativas comparativamente co ano pasado. Insisto, sin contar a formación profesional. E esta reducción de cifras afecta prácticamente a todas as etapas educativas, con maior ou menor intensidade a todas as etapas educativas. O outro pilar que tamén nos fala do esforzo que se está realizando ten que ver co profesorado. Pese a esta caída, pese a caída do alumnado galego, pois o ensino en Galicia aposta claramente por manter e mesmo aumentar o número de profesores. É obvio que isto é un básico e fundamental para mellorar a calidade, para seguir mantendo a igualdade de oportunidades como unha das señas de identidade de Galicia. Aínda non temos a cifra pechada exactamente, pero sí podemos adiantar tamén que a cifra de profesorado este curso será maior que a do ano pasado, sendo a do ano pasado a máis importante que tivemos nos últimos anos, pese a caída demográfica. O curso anterior demos este primeiro paso na modernización do noso ensino e agora toca dar o segundo. Se no curso pasado comenzábamos as modificacións desde a perspectiva organizativa e de ordenación do sistema educativo, tamén introducindo unha serie de proxectos e de plans dentro do que demos en denominado Plan Mega, temos que dicir que en este segundo curso vamos a manter todas as melloras e vamos a continuar cas mesmas dentro dun calendario planificado, coñecido e ordenado. E en este sentido me gustaría comenzar a plantexar as novidades organizativas e estructurales que vamos a desenvolver no presente curso. Líneas estratégicas, unha das máis importantes para a Xunta de Galicia, porque somos plenamente conscientes da súa trascendencia no presente e no futuro, ten que ver co mundo digital. Creo que todos somos conscientes que a competencia digital do alumnado de hoxe vai ser vital para que o día de mañá homes e mulleres podan desenvolverse nunha sociedade, nun mercado de traballo, nun mercado laboral, onde a competencia digital é básica e fundamental para poder ser competitivos e poder facer frente aos grandes desafíos tecnolóxicos que temos por diante e, por suposto, facelo cunha perspectiva transversal ao conxunto dos alumnos para democratizar o acceso e o coñecemento destas competencias para que non se abran, por unha parte, non se abran brechas digitais e, por outra parte, tamén non se perda competitividade como persoas e competitividade como país. Galicia destaca nos últimos anos por impulsar un modelo de aprendizaxe que denominamos híbrido, onde mezclamos as novas tecnoloxías ou mezclamos con liñas de traballo máis, se se quere, máis tradicionais, de carácter máis analóxico. É dicir, unha mezcla que posibilita aproveitar o bo das novas tecnoloxías, a gran potencia que teñen as novas tecnoloxías desde a perspectiva didáctica, pero tamén sin renunciar en ningún momento ao coñecemento e ao aprendizaxe máis analóxico, máis tradicional, se se quere. Todo isto se vai a fundir
na lei que estamos preparando, a lei de educación digital, que quede regular, ordenar, fixar co sentidiño e ca prudencia necesaria pois a incorporación das novas tecnoloxías e o desenvolvemento de todo o mundo digital no ensino, regulando direitos, regulando deberes, facendo unha serie de aportes ao sistema educativo que vai permitir que Galicia poida fixar un marco educativo no mundo digital pois plenamente ordenado e planificado. Se en algo somos especialmente sensibles na Xunta de Galicia é en todo o que ten que ver con favorecer a equidade, favorecer a igualdade de oportunidades, favorecer a integración real daqueles alumnos que máis o precisan. Tamén somos conscientes de que por moito que fagamos nunca será suficiente, sempre vai ser necesario máis. Temos avanzado moitísimo nos últimos anos, pero tamén queda moito por facer. E frente a algunhas mensaxes que se escoitan nos últimos días, eu quero poñer encima da mesa pois as cifras e os resultados plantexados por organismos alleos á Xunta de Galicia que nos sitúan e nos posicionan a cada quen no noso sitio. PISA sempre nos di e nos repite todos os anos que somos a comunidade autónoma de España que máis garantiza a igualdade de oportunidades para aqueles alumnos que máis o precisan. O propio Ministerio de Educación tamén nos repite todos os anos que somos a comunidade autónoma que ten o ensino máis inclusivo do conxunto do Estado, coa maior integración de alumnos con necesidades educativas especiales en aulas ordinarias. Como xa digo, queda moito por facer, temos feito moito, e eu tamén quero aproveitar aquí pois, para agradecer o traballo que fan os profesionais en este ámbito, agradecer o traballo dos máis de 5.000 profesionais que se dedican en Galicia a atención á diversidade e que, de algún xeito, fixan pois, unha prioridade en este ámbito. Datos, resultados están aí. Temos a mellor ratio de España por aula en educación especial, 3,3 alumnos frente a 5,2, 3,3 en Galicia frente a 5,2 en España. Duplicamos nos últimos 15 anos pois, o número de PTs e AELs, tendo 700 profesionais en este ámbito por riba de catálogo. Puxemos en marcha medidas pioneiras que, por certo, están servindo de inspiración a outras comunidades autónomas, por exemplo, a comunidade de Andalucía, onde ponderamos por 2 ou por 3 os alumnos con necesidades educativas especiales con certificado de discapacidade na conformación dos grupos, e tamén estamos traballando pois, no plan de acollida ao alumnado estranxeiro que anunciamos o ano pasado, puxemos en marcha xa unha serie de medidas e queremos seguir traballando en este plan de acollida do alumnado estranxeiro con novas medidas que se canalizarán, se explicarán con detenementos e se canalizarán aqueles centros onde a porcentaxe de alumnos estranxeiros nacidos no estranxeiro pois é máis importante e é máis significativo.